A intención do Concello rianxeiro é axilizar ao máximo os trámites para outorgar a licenza a Cerqueiras que lle permita iniciar as obras da súa nova fábrica no Parque Empresarial de Té. Estamos ultimando os trámites e a tramitación dunha licenza que implicará un grandísimo consumo de auga, implicará tamén, afortunadamente, que están realizándose as obras no propia depuradora de Rianxo que teña a capacidade tamén de absorber estes novos equipamentos e andamos en traballo continuo coa empresa. Desde o punto de vista institucional do Concello estamos desexando que se dean os primeiros pasos porque somos conscientes da transcendencia dunha, non só para a propia empresa, sino tamén como Concello de que se instale unha empresa destas características. Na actualidade, a empresa iniciou xa o valado da parcela e solicitou os permisos para acometer a esplanada, polo que unha vez obteñan a licenza poderán comezar coas obras de construción. Neste momento están procedendo o valado perimetral da súa parcela, unha parcela de moita amplitude e o máis axiña posible pretendemos que resolva toda a tramitación de licenzas urbanísticas para que poida realizar e implantarse dunha vez por todas no noso Concello. Esta grande empresa, que se converterá na principal do polígono de Té tanto en volume de produción como de emprego, non é a única que ten previsto instalarse no Parque Rianxeiro próximamente. O Concello ten sobre a mesa varias solicitudes e nos últimos meses xa se formalizaron outras operacións de compra de parcelas, datos que chaman ao optimismo no que respecta ao desenvolvemento empresarial de Rianxo.